Como un inmenso erro, así cualifica Alberto Núñez Feijóo a ameaza comercial coa que Donald Trump pode sacudir sectores clave para a economía das Rías Baixas como da viticultura. O líder do PP estivo hoxe meaño na adega Paco Ilola, dende onde dixo que o presidente dos Estados Unidos se está a equivocar con esta guerra comercial. Pensamos que é un inmenso erro, que a administración norteamericana se equivoca, e que, por tanto, non podemos ser equidistantes ante unha equivocación de un país amigo, como é os Estados Unidos de Norteamérica, pero con unha decisión profundamente equivocada, profundamente injusta. Porque di Feijóo isto non beneficia a ninguén, tampouco a economía dos Estados Unidos. Propón ao Popular ir un paso máis alá e non só suprimir os aranceis, senón tamén crear un tratado de libre comercio entre o país norteamericano e os 27 estados da Unión Europea. Carga contra o goberno central ante as súas solucións que entende xeran novos enfrontamentos e di comprender a preocupación no sector do viño, lembrando que o 17% das exportacións de Rías Baixas son os Estados Unidos. Propón un alivio fiscal para as adegas. Si los aranceles se consolidan, debemos de buscar un alivio fiscal en las cuotas de la seguridad social y en los impuestos de aquellas empresas cuyo porcentaje de facturación ocupa una parte importante las exportaciones a Estados Unidos. Y debemos de dotar de un plan nacional de fondos para las empresas exportadoras que se nutre con los ingresos de los aranceles que nosotros, en su caso, replicaríamos a los Estados Unidos. Pola súa banda, o líder do PPDG e presidente da Xunta demandou maior implicación do Goberno Central. Alfonso Rueda salientou a creación por parte do Executivo galego dun fondo do que poden botar man as empresas. 50 millóns para préstamos flexibles, adaptados ao que está pasando agora mesmo, o que se necesita, este circulante que agora mesmo pode faltar con esta estación inesperada. Dende a adega agradeceron aos populares a visita, salientando que serve tamén para poñer en valor o traballo que aquí se fai. Agradecemos ese respaldo e ao mesmo tempo reafirmamos o noso compromiso pois coa calidade, coa sostenibilidade, pois coa internacionalización dos nosos viños e ao mesmo tempo co sentimento de orgullo de pertenecer á denominación de orixe Rías Baixas. A cooperativa Paco Ilola conmemora neste 2025 o seu 20 aniversario coa implicación de 430 familias.